Comando de... Leando contigo. Tres. Tres cereas do deserto. Tres ratos namorados. Tres profesoras de Pali. Tres cousas que poden pasar. Como que? Que xuntas leamos un libro. Que nos leve de viaxe subidas en nubes violetas que non son violetas. Que nos invadan os veciños. E logo que un veciño cheo de sorpresas... Para, iso son máis de tres cousas. Catro. Catro zumbambas cheas de piratas. Catro soños d'Andel. Catro camas e catro contos. Catro galiñas azuis. Catro abracadabras. Abracadabra. Sabes cantos cobras nos entes teño? Cinco. Cinco fillos de pintamona. Cinco abellas abecidoras. Cinco noites de Samaín. Cinco anos lendo contigo. Cinco anos lendo contigo. Unha manchea de anos. Unha manchea de libros. Unha manchea de bicos. Unha manchea de amigos. Imos a por outros cinco. Venga, choca.